Boa noite. Hombre, Lizardo, boas noites, home, que? Pouco máis non David hoxe, levo aquí esperando que estén Galloso que encerella todo ali, ai, Dios mío. Encerellan os dous, que son os dous Te quere creer que trouxe un tipo que se chama igual que a min? Pensei que había un solo que romper o molde. É canta de carallo, Sí. Séntese. Pois está mellor sentado, séntese aí. E logo que pasa? Ai. Vaime cobrar por minutos, ou? No, non lle vou cobrar por minutos. Pero vamos a ver, Lizardo, a ver. Que día é hoxe? E é hoxe? Hoxe é viernes, carallo, que é o único día que traballas a yo. Xa, eso Que tamén. ben vivo, cabrón. Cando sea grande, quero ser como él. No, pero digo que día do mes? Que día do mes? Que día do mes? Eu que carallo sei, non me marei, home. Onte foi San Marcos, hoxe será San Lucas ou San Non, Mateo. Lizardo! Hoxe é 26 de abril. Hoxe 26 de abril, Claro. sí. E que pasa? Que pasa? Pero xa non se acorda que pasa hoxe. A vuelta. Non, Pasa a vuelta. non sabe o que tiña hoxe. Ai, como está da cabeciña. O examen de próstata, que hai que facelo hoxe. Eso de meterme o dedo por o... Efectivamente, querido amigo. No. No, pero No. Escoite. No. Con cariño el lubricante. Carallo. Veña aquí. No, Esto- ni a ver, se chega a min, Lizardo, mire. No. Isto xa falamos outro día. As cousas hai que facelas. Veña Non aquí. se veña. chega a No, min. A ver, Lizardo. Ancagua. Non Lizardo, se... que vou no facer moi con cuidado, Lizardo. No, nin con cuidado. Veña aquí, home. Non se Oite, pode... non se chegue que os Lizardo, pichos... a ver, veña, por veña, favor, Non se pode que aí, non se non pode aí, me Lizardo. cago na vida. Que fai, home, que fai, que me rompe con punto, Lizardo. A ver. Póñase para atrás. A ver, pare. Tranquilícese. Pare, Póñase xa está, pare. Mira, paro. Séntese, fa o favor, séntese. Mira, vou sacar o guante, vale? Vale, tranquilo, póñese aí. Veña, séntese aí, home, séntese. Séntese usted primeiro. Non lle vou fer nada que non queira, home, séntese aí, séntese. Séntese, home, por Dios, que desconfiado, Jesús bendito, que barbaridade. Vamos a ver, Lizardo, eu fago pola súa salud. Xa. A ver, ahora a súa edad, usted pode padecer unha hipertrofia da próstata. Unha hipopótama, que dixo? Un hipopótamo, que hipopótamo. Unha hipertrofia da próstata, entende? É malo este de pronunciar. Claro, efectivamente. Efectivamente, é claro, eso pode desembocar en problemas máis graves. Non sei se me entende por onde quero ir eu. Na, Usted ahora ten algún tipo de molestia, nota xa molestias ou algo, pode ser, non? a próspera. Claro. A min a próspera non me molesta para nada. Ni me chama, ni me escribe, ni me molesta para nada. Lizardo, Durmo tranquilo como un A reloj. ver, non é unha broma, Lizardo, por Dios. Volle, a ver, como lle digo, mire, a próstata ahora, si se agranda a próstata, usted pode causar problemas na micción, entende, no futuro. Que misión, que misión. Que misión, que non misión, home, para orinar, coño, para orinar, que lle pode problemas para orinar. Pero... Non ten problemas para orinar? Se me xo ben eu? Sí. Bueno, carallo, bueno. Eu veño da taberna e antes de chegar á casa ali na horta poñome a mexar e son igual que a día canción dos toreros muertos. Podo rajar as leiras. Y llega un río, la bebe el pastor, la beben las patitas, la riegan los campos, mi agüita amarilla, mi agüita Que? Xa non se fan cancións como esta, Gracias a Dios. Por suerte, porque o cafixo tamén pudo quedar tranquilo. Lizardo, eu non sei como facer con usted, a ver. Lizardo, a próstata é un dos principales problemas masculinos. A ver, hai que mirarse. Como... Repite eso. O que? O que acaba de decir. A ver, que a próstata é o órgano que máis problemas dá nos homes, coño, eso sabe calquera, non fai falta que lle explique agora nada. Nos homes. Claro. Daquelas mulleres non teñen próspera. Non, coño, non, as mulleres non teñen próstata, non. Pois aí está o tema. Non podo facer esa prova. Como que non? No. Usted non quere facer esa prueba. Poder pode, pero non quere facer. Non podo. E por que non pode? Non podo porque eu non sei se son home ou muller. Ala, carallo. Este xa que me faltaba a mí por escoitar hoxe. A ver, non é risa, porque... Pero que dígame, que di? A ver, como lle vou explicar? Eu, ás veces síntome un home, outras veces síntome unha muller, outras veces síntome un carretillo de berzas. Según teño o día, entende? Lizardo, por Dios, non me poña excusas. No. Usted está me poñendo excusas porque usted acojonouse. Claro, ahora acojonouse. Como hai que facer a prueba, acojonouse. Diga a verdad. No. Eu non lle estou poñendo
excusa ninguna. Eu son... Como lle chaman isto agora, home? Eu son de xénero fluido. Xénero que? Sí, sí. Son de xénero fluido. Eu fluyo. Pero que fluye? E falando de fluir, Pero que fluye usted? Que vou ir fluye? fluindo de cara á taberna, porque ali hai máis líquidos e fluyo moito millón. Pero que dígame, que di? Que Hoxe di? estou moi fluido. Pero que dígame, que fluido, ni que líquido, ni que no é fluido. Lizardo, Que? Lizardo, Déxeme Lizardo. fluir en paz. Acórdese dunha cousa. A prueba voulle facer como vellino me chamo, Acórdese de que ya vou facer, Ardo o dedo para atrás, Bueno, Ardo o que dedo conste. para atrás, son respeto, que vou. Acórdese. Que teño sede. O sea, porque- Que homo a Isto sede. é- Bueno, Ahora, cuidarse. isto é Ala, como cuidarse. un continuará, ¿no? Cando rematará o examen prostático de Lizardo algún día?